pois que un ilustre doutor de galega enamorado por culpa do noso idioma anda todo cabreado. A causa do seu cabreo, segundo temos noticia, e por chamar o galego lingua propia da Galiza. Ao ler esta frase dixo: no puedo pasar por esto, voy a junto el valedor para que retire el texto. Cando se enterou de vino, quixo ser el o primeiro en arranxar o problema e chamou o conselleiro. Unha recomendación e unha poliña de acibro, mira Xesús por Nadal, hai que retirar o libro. Non sexa que os nosos nenos aten a Constitución, atopen claves que berren que Galiza é unha nación, e xa andan coa instrucción como foi na ditadura. Para aillar o libro volve o tempo da censura. Para cuestionar o texto fai falta serche ben bruto, pois o reproduce o artigo 5 do Estatuto. Temos que estar preparados para que a loita non mingue fronte o PP o valedor e a de Galicia bilingüe. Valedor e conselleiro, escoiten este recado, nos temos o noso idioma, nos non somos renegados. E xa para rematar, derramos pese a quen pese, do valedor quen nos vale, exiximos o seu cese.